O texto é O grandor do mundo, de Rafael Dieste, que está tirado do libro dos Arquivos do Trasno. Tanto ouvira falar de Bos Aires, das rúas longas e direitas que non se dan ademiradas nin andadas, da prata relucinte e xenerosa con que alá premian o traballo, dos boletíns de moitas llanas e da xente sabida que os lé, dos longos trens que brúan pola pampa infinda e de mil cousas ledas, lanzales e rumbosas, tanto ouvira falar, entrementres coa navalla barbeira a máis levianda vila percorría as fazulas dos seus parroquianos de sempre, e tanto no seu maxín escarabellou o falado, que un día topouse de súpeto coa circia decisión de ir a aquelas terras. 10 anos alá e voltaría rico de pecunia e lembranzas. Unha mañanciña saiu da vila cun baúl pequerrecho. Cando chegou ao porto, ende xamais vira unha cidade, sentiuse atordoado e como sen corpo naquil reducio de escintilos e rumores novos, e as rentes andivo de voltar. E hai quen di que dixo moi ademirado, moi anguriado e moi polo baixo: "Que grande é o mundo". 10 anos alá e voltou rico de penuria e lembranzas. Chegou en tempo de invernía, cando andan os gatos a se pasearen pola casa mal desacougados, e as galiñas fan ríngolas na sombra do alpendre, e as badaladas que chaman a novena fan o serán esguío, espiritado. E cando estivo na casa e pasou o ledo barullo do recibimento, púxose a cantarexar baixiño algo que escomenzou en tango e rematou en bella cantiga, mentras os vidros da fiestra choromicaban diante dos seus ollos, estrangoando a rúa humilde. Algo moi vello e moi novo foi sortindo solermiñamente de non sabía que esquecidas veas do seu intro, e sentiuse asolagado até a gorxa de doce e rara anguria de morto reviviscido. E cando pasaron uns picariños correndo e salmodiando aquelo "chove, chove na casa do probe, na miña non chove", marmulou coa voz esnaquizada: "Que grande é o mundo".